Vamos facer neste primeiro sketch da noite unha situación que de momento é ficción, pero que podría ser realidade en calquera momento. Vou poñer o micro aquí, vou meter o Billy, mira. Eu xa levo tantos anos na televisión que xa podía poñer os micros eu, non tan ben como a ti, Billy, pero podría. Vale, vamos co... Vixe que agora os médicos levan unha movida así, viste, non? Claro, porque así para quitarlle a... Mira, vamos que cortar unha perna, pero vale, mira con que alegría, vamos. Bueno, vamos consultar, veña. Que pase o primeiro, por favor, que pase o primeiro. Momento que xa lle atendo ahora. Bueno. Dígame motivo da consulta. Dóime a cabeza. Doi a cabeza. Doi a cabeza. Por que zona? Por a parte de arriba? No, hacia atrás, hacia atrás. Hacia arriba, hacia atrás. Hacia atrás. Cando lle empezou a doler? Hai un pouco. Hai por canto... Bueno, hombre. Fixo ben vir rápido, porque a veces esperas... Voulle contar. Ese dolor de cabeza que ten usted pode ser de calquera cousa. Iso pode ser unha migraña, pode ser, ao mellor, algo de cervical, sabe? Pode ser calquera cousa. Nós, así, sin facer unha radiografía, é imposible saber. Eu voulle recomendar, a ver se lle vai ben, voulle dar aquí unhas pastillas e deítese, pero non se deite boca abaixo. Deítese para arriba, porque se se deita boca abaixo igual lle doi máis, vale? E despois vai tomar estas pastillas, unha cada 8 horas, e se non lle pasa, volva, de todas maneiras, vale? Moita gracias. Pare, jefe! Jefe! Espera. Non quedeu tranquilo, vai ir ao especialista por si acaso. Levo o volante. Ao mellor, calquera cousa, estrés ou calquera... A veces ponse a cabeza como un... Siguiente. Seguinte. Seguinte, por favor. Aquí un momento, papá. Aquí un momento. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Buenos días. ¿Cómo está? Son dos Inda. Espera ahí. Espera. Ahora un momento. Son dos Inda. Si quieres comer bien, ven a casa dos Inda y pregunte por dos Inda. Espera ahí, papá. Non te movas. Espera aí un momentinho. Pero podes saber que fai co coche aquí? Que fai co coche? Tiña cita ahora meu pai, ahora aquí co médico. Con usted, supoño que tería cita con usted ahora meu pai. Pero non pode deixar o coche... Vamos a ver, señor. Non me pode deixar o coche así aquí. Dase cuenta. Ten razón.
Perdón. Menos mal. No, tienes razón. Cago en la vía, papá, que no nos dimos de cuenta que no se puede echar el coche así, coño. Ahora sí. Ahora sí. Pero otro día... No. Sí, Señora, que sí non ten- me pode meter o coche na consulta, non me pode aparcar aquí na consulta. Ajá. ¿Y dónde o queres que o meta? Porque non hai onde aparcar. Señora, se non atopa sitio, viñera máis cedo. Me cago en la vía, Me cago en la vía, por ahí no, A que hora tiña cita usted? ¿Qué hora é ahora mismo? Ás 10:15. 10:15. ¿A qué hora tiene- Levamos desde as 6 da mañán a voltas polo hospital. Ti pensas que hai un hueco? Claro, é moi fácil falar. Sabe por qué? Porque usted teñen plaza reservada. Quite usted o coche e xa o meto eu. Non quito eu nin de coña. É máis difícil encontrar aquí onde aparcar que che dean o premio Planeta sin traballar en Antena 3. Mira o que lle digo. Mira o que lle digo. Veña, sáqueme de aquí. Veña, sáqueme o coche de aquí, por Que favor. non vou quitar o coche hasta que me mires a papá. Tens que mirar a papá que tiña unha cita. Onde quedou o xuramento hipotérmico? Onde quedou? Que hipotérmico, señora, que hipotérmico. O xuramento é o xuramento hipocrático. Bueno, si quereu, si quixo entender, entendeu. Pois, Vasme atender a vamos papá. facer unha cousa, señora. Papá, espera un momento. Vamos facer unha cousa. Okay. Cóllame cita En donde? e volva con máis tempo, vale? Sí, hombre, sí. Xa tardei de carallo para que me daran esta cita, vou pedir outra cita. De eso no. Pois vai fora, a parque, e cando a parque, volva para a consulta. No. Vamos facer unha cousa. Ves comigo no coche. Ves comigo. Vas atendendo a papá no coche e eu vou buscando sitio para aparcar. E ganamos todos. Para como vou ir no coche? Ven usted atrás, vaille botando un vistazo a papá e eu xa vou buscando Que tal, jefe? sitio. Papá, ¿Qué? xa Que tal? ven eu con nós. Vale. Vamos mirar se hai onde aparcar. Dios mío, por E favor. xa o médico che vai mirando aquí. Espero que Que non tal, vaya. como está? Eu mal. Bueno, pues paciencia. ¿Dónde vamos, por favor? Imos buscar sitio e usted vai mirando. Porque eu digo unha cousa, Isto... Ten cuidado. Rasca moito. Ustedes xa deberían de atender no parking. Isto, home, unha cousa grave non. Eu que sei, por exemplo, unha operación a corazón abierto, non, pero unhas cataratas, ben podíades operalas no parking do hospital e acabábamos antes, ou Teña sacar cuidado, unha señora, placa. teña cuidado, por favor. Xa teño... Non me interrumpa, que ahora mismo teño 6 Pero como sentidos. sube o coche á cuarta planta? Con moito cuidado. Xa- Con moito cuidado. Vaya a modo, por favor. Sa boa modo. Aí é o laboratorio, é analítica. E analítico. Sí. É medicina interna. Eu, se usted ve un hueco, avíseme que eu... Pero deixeo aí no medio e cando saia un meteo. Donde o deixo? Deixo aquí no medio, aquí na esplanada. Deixo aquí. Aí un pouco máis. Aí. Vamos a estar aí. atentos. Espere, poña as warning, as intermitentes. Aquí, E cando saia un meteo. Veña, pues esperamos aquí, pero usted De vaya todas mirando... maneiras, non me gusta, xa eu digo, Ai. sin mirar nada, non me gusta o ruido que fai, Ai, Dios mío, xa sabía eu, papá, que non estabas ben. Non, digo que non parece que afoja. Eu sempre lle díjolle, non rasques tanto, pero ele gusta lle rascar e está rasca. Como se afojara. No, ele non afoja, respira, Non, digo o coche, joder. O coche que parece que vai, que non vai, que vai para arriba, vai para baixo. O coche. Bueno, Quero dicir, bastante fixe. non se dá cuenta que o coche vai a trompicós. Por qué? Por qué? Porque bastante fixen para non ter carné, bastante ben vin. Non ten carné. Non teño carné. E máis ou menos fun trampeando. Vaya por Dios. Non. Vamos mirar. Que lle pasa? A ver. Papá. Déixeme a mí que fale con él. Pero que el non é- Déixeme a min. Pero que non el non é de Como moita se chama, don palabra. José? Rafa, Ah, vale, Rafa. moi bien. dale despaciño. É que eu tiña Porque don máis José par dese cuarto, pero bueno, o sea, Rafa, que máis? Rafa, Rafa, vale, non pasa nada, hai que ir a modo. Rafa. Non pasa nada. Se o conocen na farmacia, vai valer a receta igual. Rafa, ¿Qué?
Que lle pasou? Que lle pasou? Teño un esguince. Un esguince. Teño. Que dixo? Teño un? Que ten? Que ten un esguince de tobillo. Un esguince non se dice esguince, dice escordadura de nocello. Pois dirás escordadura de nocello, pero el ten un esguince de tobillo. Además, Vale. Dolle. ¡oh! Dai. Vale. Sí. Bien. De todas maneiras, para mirarlle se é un esguince de tobillo, aquí non facemos nada aquí no parking porque xa hai que ir á radiología. Pero vamos a ver, ¿dónde hay radio? No, que non Vamos a salir nun Que momento, non podemos coño. ir que na quinta planta. Vamos a ver. Hai que facerlle unha placa. Sí. Entende? Necesitamos facerlle unha placa. Pues vamos a radiografía. No, deixe, vou non mirar eu. Veña. A ver, bota Pero- aí un ollo e eu estou pendiente aquí, si... Pero unha cousa. Sí. De todas maneiras, se ten un esguince, por que pediron cita para min se eu son cardiólogo? Ay, eu... No, É dicir, non entendo, se ten un esguince, tería que ir a traumatoloxía, porque veo a cardioloxía. no me diga... Nós fomos ao médico de cabeceira, verdad, Sí, papá? sí. Fomos ao médico de cabeceira e dixémoslle, denos cita para o médico que antes tiña. E dounos para usted. Non, eu non sei se é usted cardiólogo ou que carallo é, non sei. E así viñamos, verdad, papá? Sí, mesmo. Bueno, vou non mirar, pero ten que salir para verlle a perna para estirar. A ver, Papá, sale un salla don momento. José. Sale Don José. para fora, que che vai mirar aí a perna. Salla, don José. Vai ver. Salla, estira a perna por aquí a ver que vexo a perna. Don Papá, José. estira a perna. Veña, baixe. Baixe aí. Ese é aquí lle doi. Ten bastante cuento ao mesmo tempo, eh? Ai! Veña aquí. Desde cando lle colga tanto? De 2 a mañana. Vale. Sal un aí! Veña, pa dentro! Para. Sal un aí, vamos! Vámonos! Vamos aí. Vámonos que sal un aí! Madre que te parió que me coñeron o sitio. Pero ti non ves anormal que estou aquí a esperar. Coño. Tranquila, por favor. No, tranquilo no. Tranquila, nos calmes. Pero lá non ve que estou aquí con 4 intermitentes que me vou meter eu aí e Pero- métese mo coche. Pero xa está, meteu no el, xa está. Meteu Vamos. no él, pero matar vou non matar igual, la madre que lo parió. Mona. Cálmese. Payaso. Cálmese. Dios mío. Estes parece que marchan. Estes parece que marchan. Parece que marchan estes. Hola. Hola. Disculpe, señora. Pero... Como que señora? Señorita. Ai, o que é usted eu non o sei, señorita. Non me insulte. Non me estou insultando. Que queren? Que queren? Van quitar o coche, van salir ahora. Salimos do médico, ahora non ve usted a miña nai como Moi te... ben. Salimos E van do quitar o coche ahora. Pois non sei. Como non sei? Como non sei? Home, se xa consultaron, se xa foi a consulta, terán que deixarse tipo os demais agora, digo eu. A ver, íamos a sacar o coche do parking, pero que resulta que é tan difícil aparcar que mellor deixalo quedar. Pero vamos a ver, señorita. Si me está dicindo que acaba de salir da consulta con súa nai, se o médico xa atendeu, o normal é que colla o coche, marche para a casa e deixe sitio aos demais. Xa é o normal. Pero é que resulta que deronnos cita para dentro dun mes. E entonces xa case mellor deixo quedar o coche aquí. Xa non merece a pena movelo, claro.